2 anos despois desta imaxe, a 2 anos das eleccións municipais, o PSOE de Poio fai balance da primeira metade do popular Ángel Moldes na alcaldía. Logo das altas expectativas xeradas, falan de decepción. Uns 2 anos absolutamente decepcionantes, non? Unha falta clara de transparencia, de diálogo e de presidido pola ocultación. Temos un dirixente, un alcalde autoritario. Aseguran que o PP, en concreto Moldes, están asentados na confrontación tal como viñan facendo antes dende a oposición. Creen que este mandato está marcado polas falsidades e a falta de proxectos. Está presidido polas falsedades, polo fume e polas fotos. Estamos a falar de falsedade, dun discurso vacío, un discurso sin contido, un discurso ao igual que os proxectos dos que falan, non hai unha visión de pollo, non hai unha visión global. E acusan o Executivo de pensar antes nos intereses dos afíns ao PP que da propia veciñanza. Retomáronse en tempo récord as políticas caciquís, servilistas, clientelares, a política do ou estás conmigo ou estás contra min, co cal existe na xente unha sensación e unha percepción primeiro de fraude por todo o que el comentaba antes das eleccións. Nese sentido falan dun paso atrás en cuestións básicas como a seguridade co conflicto da Policía Local en primeiro plano, o mantemento e a limpeza. Abandono absoluto do espazo público, a falta de conservación do espazo público e a falta de limpeza e de seguridade, non? A veciñanza traslada que o Concello neste sentido tuvo unha clara regresión, vemos que eses aspectos se descoidan de maneira significativa e que hai unha involución. E denuncian tamén falta de transparencia. Pero nos preocupa ademais porque hai moitos veciños que nos trasladan tamén queixas de que lle sucede o mesmo, é dicir, teñen solicitudes de acceso á información, teñen peticións de consultas, e esa resposta nunca chega, nos isto temolo constatado nestes 2 anos. E a 2 anos dos comicios, os socialistas preséntanse como alternativo ao PP co compromiso, aseguran, de artellar unha proposta que dé resposta aos problemas do Concello. Aseguran que Gregorio Agís é quen pode facelo, deixando ver que repetirá como candidato.